A ver, sí, correcto. Bien. Pois decía que iniciamos o pleno de 1 de outubro de 2020 con 9 puntos na orde do día e dous asuntos como unha moción urxente e un asunto por urxencia. Primer punto, aprobación se procede das actas das sesións ordinarias de 4 do 6 de 2020 e do 3 do 9 de 2020. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de contas das resolucións da alcaldía dende a número 792/2020 a 889/2020. Non sei se hai algunha pregunta. Pasamos ao punto número 3, dación de conta da execución orzamentaria trimestral correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2020. Dou a palabra ao concelleiro, se quere facer algunha aclaración. Pasou pola comisión informativa, enviouse a documentación, a información nun formato máis lexible e de menos cantidade de páxinas e, se trata simplemente de dar conta neste pleno, igual que se fixo na comisión da execución orzamentaria trimestral. Non sei se hai algunha intervención. Sí, a documentación na comisión era ilexible totalmente. Agradecemos que se nos adiantase esta semana, tal e como se viña dando traslado aos grupos da oposición durante todos estes anos. E simplemente preguntarlle ao señor concelleiro de Facenda, xa que é unha dación de conta, que nos diga o seu parecer neste segundo trimestre, que xa estuvo totalmente executado polo goberno actual dos 10 concelleiros, que nos dixera cal é a súa interpretación destes datos económicos que nos dan traslado neste documento. Concelleiro. Home, eu creo que iso é unha... Eu lle podo dar a miña opinión, pero a miña opinión neste momento eu creo que é bastante pouco relevante, tendo en conta todas as circunstancias que rodean a este punto en concreto, que é trasladar os datos de un trimestre que recollen, primeiro, modificacións de crédito e aprobación de facturas por moitos miles de euros, por un lado, que recollen unha situación de pandemia que altera absolutamente a normalidade desta administración e de calquera outra, e eu creo que as contas do ano presente, do ano 2020, habrá que velos cando se remate o ano, cando se liquide e se poña branco sobre negro, incluso cando fagamos o orzamento do 21. Analizar coa luz corta este trimestre, eu creo que aporta bastante pouco á situación económica do Concello, incluso ao debate no pleno. Non sei se hai algunha outra intervención por aí, de outros grupos. Sí, Rocío. Mire, tamén unha preguntiña. Se a execución do terceiro trimestre, que remataba no día de onte, o 30 de setembro, se traerá con máis celeridade dentro do cuarto trimestre, ou se tamén teremos que esperar ao mes de xaneiro para conocer del. Se por rogarlle o concelleiro de Facenda dilixencia neste asunto e a hora de traer os asuntos ao pleno. Que, por favor, na próxima comisión de Facenda ordinaria, na que se traiga a dación de conta dunha execución de trimestral, que se traia a documentación tal e como se trae aquí. Agradeceríamos moitísimo. Correcto. Vale. Pasamos entón ao punto número 4. Aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2019. Concelleiro de Facenda. Este sí é un exercicio pechado. Xa se deu conta en comisión, xa pasou o período a Comisión Especial de Contas, pasou todos os períodos de exposición e estamos no prazo regulamentario para que se aprobe esta conta xeral, que, por certo, este ano se ampliou o prazo precisamente pola pandemia. Nós, en todo caso, cumprimos os prazos legalmente establecidos e, como requisito, digamos, que ten que cumplir o Concello de aprobar esta conta xeral do 19. Non sei se hai algunha intervención. Nada.
Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 5. Aprobación se procede da proposta de Alcaldía de rectificación do erro material no punto número 4 da sesión ordinaria do Concello de Fene, pleno do día 5 de agosto de 2020. Si lea, secretario. A Comisión Informativa de Dinamización Económica, na súa sesión ordinaria do 21 de nove do 2020, no seu punto 3, estudo informe consulta da proposta Alcaldía de rectificación de erro material no acordo de pleno 4, aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 13-2020, subexpediente número 3-2020 de transferencia de créditos da sesión ordinaria do 5-08-2020, acordou ditaminar favorablemente a seguinte proposta, onde di aprobar o expediente de modificación de créditos 13-2020, subexpediente 3-2020 de transferencia de créditos por un importe total 317.165,27 euros, debe dicir aprobar o expediente de modificación de créditos 13-2020, subexpediente 3-2020 de transferencia de créditos por un importe total 318.977,85 euros. Bueno, ese erro, como podríades ver, é sencillamente que no Excel, por o motivo que sea, non sumou unha das cantidades. E iso é o que corrixen solamente con este asunto. Vale. Non sei se quere alguna pregunta. Non é ninguna pregunta, ni ninguna aclaración, que temos capacidade de entendemento para eso. O Partido Popular vai a abster neste punto. Entendemos que é un erro contable, simplemente a clarificación dun punto que se adotou neste pleno que é necesario ahora mismo darlle para adiante. Nese sentido, o Grupo Municipal vai a abster neste punto. Non sei se hai alguna outra intervención. Nada. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 6. Aprobación se procede da proposta da Alcaldía de modificación do anexo 1 das bases de execución do orzamento prorrogado 2020. Doulle palabra ao concelleiro de Facenda. Bueno, pois aquí o que se explicou xa na Comisión Informativa do que, basicamente, do que se trata é que no anexo de orzamentos que se aprobou xa no pleno de agosto se aprobaron unha serie de subvencións nominativas xa que non hai orzamentos deste ano e en concreto a subvención do Scratch Fene para a elaboración e execución do slalom de Fene, da 16 edición do slalom de Fene, pois se mantuvo na mesma cantidade que en anos anteriores, non? 2.200 euros. Pois nestes medios, falando coa escudería e vendo a situación económica, pois chegamos á conclusión de que sería importante apoiar este evento, de garantizar a súa celebración, debido fundamentalmente a que a escudería que lograba financiación nun 75-80% dos anos do evento, este ano non tivo a capacidade de lograr esa parte, ese financiamento, e despois de darlle voltas ao formato, de ver ter que decidir se se metían definitivamente no calendario da Federación Galega de Automobilismo, valorando tamén todas as medidas e os protocolos aprobados pola Xunta este mesmo verán
para as distintas probas deportivas, en particular as de automobilismo, pois desde o Goberno decidimos apoialo para darlle esta total seguridade de poder organizar o evento sin sufrir un perxuicio á propia escudería, porque unha parte, ademais, dos ingresos habituais desta proba son as inscripcións dos propios pilotos, outra parte é a publicidade que era feita por todo o comercio empresas de Fene, non se fixo ese traballo por parte da escudería, porque unha pola pandemia e outra pola situación económica non se considerou pola súa parte posible facer ese traballo e en moitos casos ni siquiera sería xusto para os anunciantes, porque por ser inviable pedir neste momento financiación para este evento. Entón, aí é onde e a outra parte, a das inscripcións dos pilotos, que normalmente é unha proba que sempre enchía as prazas, hai un nivel de incertidumbre moi alto non cal vai ser o nivel de participación. Entón, con esta aportación a maiores de 7.800 euros, o Concello que fai é garantir que esta proba, que é a 16 edición, a celebrar previsiblemente a finales, no calendario está para o último fin de semana de novembro, entón a forma de garantilo era facendo unha aposta de apoialo. Ademais, a modificación de crédito que se fixo para dotar esta partida foi da propia área de deportes, de actividades de verán que non se realizaron, é dicir, de actividades que non se realizaron, se trasladaron a este evento. E esta é a proposta que se fai un pouco na idea de que, polo menos, este evento deportivo que cumple, que ten unha normativa que permite que sexa realizado, unha normativa COVID que permite que sexa realizado, pois que polo parte do Concello e do Goberno Municipal non quede a súa celebración. Ben, algo de intervención? Partido Popular? Bueno, despois de escoitar a explicación que nos daba o concelleiro de Facenda, entre outras concellerías, pero dende logo que non da de Deportes, desta proba deportiva, nunca mellor dito, que parece tal cual que fora o coorganizador da mesma, pois non temos que dicirlle que nos parece correcto ou acertado a súa exposición, vender o produto que realmente usted, como concelleiro de Facenda, tiña que falar, eu creo, en nombre de todas as sociedades e entidades, porque o que terá que facer é cuadrar un pouco os números do que lle solicita desde as distintas concellerías que forman parte do Goberno. E dito isto, volvemos a reiterar, que nós non poñemos en dúda todas as medidas COVID, etcétera, etcétera, etcétera. Pero o certo que estas subvenciones nominativas, comenzaba tamén vostede falando de que xa que este ano non hai orzamento, precisamente pola súa negativa a facer un orzamento desde o 5 de febreiro, vostedes forman parte deste goberno, vostedes en concreto, 10 personas que non se recordan neste Concello que un pleno formaran 10 personas tan ben avenidas, como din vostedes sempre que son, e podían sacar perfectamente un orzamento para diante. Desde febreiro, desde o 5 de febreiro, casi a principios do ano podrían ter vostedes unhas contas, e non as teñen, por qué? Porque hai que traballar para facer unhas contas, e como non se traballa, non se poden facer. Dito isto, volvo a reiterar, no mes de agosto vostedes traen aquí as subvencións nominativas porque teñen suficiente maioría para sacalas adiantes. De un porrazo que se levaron a aprobación cando xa había unha sarta de sociedades e entidades que lle estaban a decir nas redes sociales e nos medios de comunicación e algúns concelleiros do Partido Popular, porque hai algúna sociedade que evidentemente fala con nós, por non decir todas, que non iban a facer esas actividades. Si nas sociedades hai moita xente e son de todos os colores, como teñen que ser, e teñen simpatías. E hai que ter tamén un respeto, non en relación con algunha impresión que daba a mostrar un membro do Goberno. Dito isto, vostedes sabían que algunhas actividades non se iban a realizar e continuaron igualmente. Pero nós deso non decimos nada, porque, mire, este será un crédito que non se executará e quedará aí e pasará a remanente. O que realmente nos lle preguntábamos daquela por que non contaban coa asociación Cáritas,
con Cáritas Fene, que leva tantísimos anos colaborando con este Concello, que ni siquiera, cando vostedes tuveron outro goberno progresista de esquerdas tan fantástico e maravilloso que nos venderon, ni siquiera anularon a Cáritas nese momento. Sabedes por qué? Non anularon porque facían un servicio ao noso Concello e un servicio aos nosos veciños e ás nosas veciñas. Nós non temos nada en contra de ningunha entidade ni ningunha asociación. Neso nos diferenciamos de vostedes. Neso nos diferenciamos de vostedes. Non temos nada en contra. Podemos ter simpatías, máis por unhas que por outras, pero en contra de ningunha. Pero vostedes chegan aquí a gobernar e dun plumazo se cargan a unha entidade que colaboraba con servicios sociais e por si fora pouco, non lle teñen nin a deferencia de poñerse en contacto con esta asociación e dicirlle claramente, mira, que non vamos a contar por vostedes. Polas razóns que expoñía a concelleira de Servicios Sociais, pois mire, o aceptarían ou non aceptarían, vostedes son 10, e traen a proposta aquí. Evidentemente vai a salir adiante tal. Nos yo pedimos, inclúan a Cáritas aquí tamén, pero que a maiores, vostedes, se traen con un par unha modificación destas subvencións nominativas para inyectar a unha proba deportiva 7.500 euros, que en total son 10.000 no montante, e son incapaces de facer unha modificación cando yo piden 6 concelleiros do Partido Popular, máis moitísimos veciños, que por favor inclúan a Cáritas aquí, que yo pedíamos no mes de agosto. Vostedes, en Benestar, están facendo unhas subvencións nominativas de 11.500 euros. Entón, a nos gustaría saber por que non se avisou a Cáritas, por que agora que se trae unha modificación destas subvencións nominativas con tanta prisa e con tanta premura, por que non se inclúe a Cáritas tamén aquí? Porque vostede sabe que existiu este debate, e vostede sabe que nos abstivemos, e vostede sabe que nosotros o pedimos, e sabe vostede, como nós tamén sabemos, que simplemente é, ou bastante é, o concelleiro de Facenda. Pero digo eu, entre 10 que están aí vostedes, non houve ningún momento para dicir, hostia, vámonos a acordar desta asociación que estivo a colaborar con nós, porque eu creo que fora das consideracións que tuvo a concelleira de Benestar respecto a esa asociación, que, por certo, veñen de moi antigo, porque xa outra vez que colaboramos, non sabemos se é verdad, se é mentira, ou que sí que sabemos a labor que estuvo a facer neste ayuntamiento. Vostede o decía antes, coa execución do orzamento, que por iso lle preguntábamos. Evidentemente, o estado de execución orzamentaria no segundo trimestre non se pode corresponder con un ano normal. Por qué? Porque prácticamente non houve actividade na segunda execución. Pois entonces hai cartos. Mire, e traíamos no anterior punto a aprobación da conta xeral do ano 2019, totalmente xestionada polos gobernos que encabezou o señor Gumersindo Galego. Vostedes aprobaron o resultado contable. Ustedes o aprobaron. Entonces, aí estamos con un remanente, aí estamos con que non hai unha execución orzamentaria, vostedes traían a este pleno unha modificación das execucións, das bases de execucións do orzamento, que somos todos conocedores de que pode flutuar dunhas partidas a outras. Isto ven en relación co que dicía usted, é que non estamos quitando diñeiro como xustificando, é realmente dunha promoción económica, promoción deportiva, ou estamos pasando unha proba deportiva como es Casfene. Pero eu lle digo a usted, é para a promoción do deporte de todos e de todas os veciños de Fene. Non é para unha entidade privada ou asociación privada o que está consolidado nesa partida orzamentaria. Co cual, dito isto, xa lle digo, non estamos en contra desa modificación de crédito que víamos na resolución da alcaldía, que vostedes xa fixeron fai bastante tempo. Pero sí que queremos decir, se tomaron as molestias de traer esta aprobación, esta modificación das bases das nominativas, igual que lle preguntamos nos seus momentos por los centros escolares, e decían vostedes que se reuniran e que non iban a facer nada durante todo este ano 2020, o que sí que aquí lle pedimos, que nos lle pedimos en nome de Cáritas, que por favor, por que non incluían? E principalmente porque nos consideramos que é unha asociación que está a facer unha labor impresionante neste Concello, que o fixo sempre, moito máis directa, moito máis rápida, moito máis áxil. Despois, en segundo lugar,
porque consideramos que existe suficientemente cartos. E despois, en terceiro lugar, é máis importante, porque que realmente vostedes nas subvencións denominativas están facendo unha aprobación de 11.500 euros. O sea, a unha proba deportiva fan unha modificación para que teña 10.000 euros consignados e en ben estar o goberno progresista de FENE, de esquerdas, donde non poden formar parte máis gobernos de esquerdas, máis partidos de esquerdas, porque non os hai, 11.500 euros a ben estar. Bueno, é que de chiste, é que vostede se mira para atrás as subvencións nominativas que se traían aquí todos os anos, é que supera isto con moitísimas creces, porque estaban Amigos de Galicia, estaba a Asociación de Aspanés e tamén estaba Cáritas, e vostede sabe que estábamos alrededor de 8.000 euros. Dito isto, a nós nos gustaría que rectificaran neste momento ou que polo menos se comprometeran aquí. Porque isto non é simplemente vir facer oposición por facer oposición. Os cartos existen, porque os hai. E non os hai que sacar de nada, non é que sacalos dun camiño, ni un dun mantemento dunha escola, de nada, de nada. Están aí. E nós lle solicitamos ao goberno, o señor alcalde, que nos gustaría que nos contestara en este momento a todas estas nosas intervencións, porque entendemos que tampouco é unha función do concelleiro de Facenda, como moito do señor alcalde, que, por favor, tome rogo desta solicitud que lle facemos, que xa lle facíamos cando traían esta proposta, e, por favor, que repoña a Cáritas Fene na subvención nominativa que estaba a percibir. E que aquí o estamos contando como se estas asociacións, estas entidades, se levaran os cartos non tuveran que justificar. Pois, evidentemente, todas e cada un ten que justificar o importe para poder telo. Por eso, nos gustaría saber por que motivo non se lle trasladou a Cáritas Fene que non se iba a contar con eles, e tamén nos gustaría saber se por parte do señor alcalde, como alcalde de todos, sí, como alcalde de todos os veciños, mellor para usted solamente o seu alcalde, para min é o meu tamén, vale? Aínda que non me guste, pero sí que é o meu, non o votei, pero é o meu e de todos os e dos que van a Cáritas e dos que están en Cáritas, tamén é o alcalde. Entonces eu desde aquí lle pido que recapacite como cabeza visible deste goberno tamén e que, por favor, inclúa Cáritas, aparte de que nos expliquen un pouco por que esa enquina tan personal con unha asociación que tan pronto colaborou, e saber se por parte da alcaldía do señor alcalde vai tomar conta deste rogo, ahora sí xa, e vai a incluir Cáritas dentro das subvencións nominativas deste Concello. Non sei se hai algunha outra intervención, perdón, relativo a isto. Concelleira de Benestar. Sí, bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos a ver, con respecto ao tema de Cáritas, lle vou a responder eu, porque son eu a responsable deste tema. Lles din conta deste asunto, curiosamente, lles vou a dicir cando. Na Comisión de Facenda, porque foi cando vostedes preguntaron, na Comisión de Facenda, do 27 de xullo, e lles di unha explicación extensa e completa do motivo. E lles volvín a dar explicación aos 10 días no pleno do mes de agosto. Pero como vexo que vostedes non se enteraron, yo vou a volver a explicar. Vamos a ver. Vostedes preguntan por que non se contou con Cáritas, que leva tantísimos anos dando servicio ao Concello. Tantísimos non leva, porque as primeiras subvencións que se lle deron a Cáritas foi cando entraron vostedes a gobernar. Vale. Despois, vostede di que con un goberno tan progresista de esquerdas como houbo anteriormente, lle seguimos mantendo as subvencións a esta entidade, que por que nos suprimimos a subvención, yo vou a decir. Mire, estas subvencións son nominativas. Para nós pagar esta subvención teríamos que ter algo a cambio. Vale? Non sei se vostedes saben, e se non o saben, deberían, que dende servicios sociais e tamén, estando precisamente eu de concelleira, estando de acordo con eso, e tamén estando de acordo coas traballadoras sociais do departamento, se deixou de derivar persoal a Cáritas por moitísimos motivos, que cando queiran ou se queren, os explico. Vale? E se deixou de derivar
dende xaneiro do 2017. Polo tanto, se non se lles deriva xente, entendo que non poden xustificar a subvención do Concello, con persoal que atenden derivado do Concello. Por que non se lles quitou a subvención? Porque éramos 5. Que se fóramos máis, non levaban a subvención, porque non lles correspondía, porque non estaban recibindo derivacións. Pero me resulta moi curioso que vostede pregunte, por que non falamos con Cáritas? Sí que falamos con Cáritas, non falamos agora. Falamos con Cáritas a vez anterior e falamos con eles, con esta xente que estaba, que sigue sendo a mesma, de cambiar as condicións do convenio, a criterio un pouco das traballadoras sociais, porque Cáritas non ten traballadoras sociais. Vale? E nos dixeron que rotundamente non, que ou poñían as súas condicións ou que non. Polo tanto, se deixou de derivar xente, por ese motivo. Curiosamente, despois da moción de censura que fixeron vostedes con aqueles dous amigos, volveron a gobernar, pero curiosamente vostedes non volveron a derivar a xente a Cáritas. O ano pasado empezaron gobernando vostedes, non volveron a derivar a xente a Cáritas. Por que non derivaron xente a Cáritas? Pois non o sei, vostedes saberán, pero poderían facelo e non o fixeron. Pero, no obstante, mantiveron esa subvención a cambio de nada. Fala tamén... sí que os chamamos, vostede di que non os chamamos, sí que os chamamos. E xa yo expliquei no outro pleno e yo expliquei na comisión. Os chamamos para pedir unha soa axuda puntual. E non fomos capaces de conseguir esa axuda puntual. Vale? Polo tanto, nos, dada a premura que nos supoñía a necesidade que tiña esa persoa en concreto de solucionar esa necesidade, tuvemos que buscarnos a vida. E, polo tanto, a entidade que nos resolveu o problema, mentras debatíamos con Cáritas que sí, que no, que ni bien ni mal, que si para arriba, que si para abajo, e que si el cura, a ver si me deja, pois veu esta entidade e nos dixo: está a persoa atendida, está o problema resolto. Entón, non me falen vostedes de inmediatez, vale? E despois di tamén que hai moitos veciños que o piden. Bueno, eu lle vou a decir unha cousa que decía vostede, señora Bertua, que decía moitas veces cando nós lle falábamos de algunha queixa veciñal, vostede decía: a mí non me consta, e se non me consta, pois debe ser que non existe. Eu estou todos os días, dende as 8 menos 10 ou as 8, no Concello, hasta as 3:30, as 4 ou a hora que lle cadre. Non teño horario de salida, vale? Se non estou aquí, estou en servicios sociais. Lle podo asegurar que me encantaría que alguén me viñera a preguntar polo tema de Cáritas, porque teño para dar e tomar, vale? Me encantaría. Estou todos os días. Así que vostede, a quen lle pregunte, a quen se queixe tanto dese tema que vostede di que está na rúa, a mí non me chegou, falta a primeira queixa, lle pode decir que pode falar comigo cando queira. Vale? Ben. Despois tamén lle vou a decir, eses cartos de Cáritas, se os tiveramos que dar, non se sacaron de Cáritas para darllos a ninguén, que é o que vostedes van contando por aí. Se quitaron de aquí, pobrecitos, para meterlos aquí. Non é certo. Vale, se Cáritas nos entendéramos dende servicios sociais que lles hai que dar a subvención, lles daríamos a subvención, non sería problema. A cuestión é que non é o caso. E cando vostede di, referíndose, entendo, ao seu grupo, evidentemente, porque fala por todos eles, di, nos consideramos que fai moi boa labor, bueno, eu lle volvo a decir, teño para dar e tomar, vale, teño un informe de servicios sociales, vale, e lle podo, non lle vou a ler, pero só lle vou a decir así por encima algunha cousiña. Non se respetaba o informe de derivación, insisto, Cáritas non ten traballadoras sociales, non se respetaba o informe de derivación das traballadoras sociais do Concello, moitísimos problemas de coordinación, xuicios de valor e comentarios pouco respetuosos. E lle vou a decir unha frase que se me quedou gravada para a vida. Eu, persoalmente, atendín a unha rapaza que chegou a servicios sociais chorando e dixo: por favor, non me volvades a mandar alí, porque nunca
Y yo voy a decir en castellano cervantino para que me entienda, porque en castellano fue como me lo dijo esta señora. ¿Vale? Por favor, no me volváis a mandar allí porque prefiero morir de hambre. Nunca en mi vida me habían humillado tanto. E como esa, moitísimas máis. Pero supoño que eso non me pasou solo a min, Seguramente lle ten pasado ás súas compañeiras. Que pasa? Que ten razón. Hai unha diferenza. Nós non nos vendemos por 4 votos. Vale? Se entendemos que o trato, sexa Cáritas, non é cuestión de inquina, sexa Cáritas, sexa calquera outra entidade, non lle dá un trato respetuoso a calquer persoa, sobre todo a persoas que están nunha situación moi delicada, o sinto moito, pero ou traballan e se deixan de tonterías, ou, pois mire, o sinto, pero non hai subvención. Non sei se quer algunha explicación máis, porque poderíamos falar do tema de Cáritas, bueno, non sei o tempo que ten vostede, pero poderíamos falar largo e tendido, bueno, xa non lle vou falar dos horarios de atención, vale? Unha entidade que está para axudar a xente con problemas, e xa seguro que na pandemia houve moitos problemas, non pode estar cerrado o local, porque estuvo cerrado moito tempo, E iso non é que non lo dixeran a nosas de Cáritas, é que chamamos a Santiago, chamamos ao Obispado. Vale? E nos dixeron non poden abrir porque como é xente maior, pois é persoal de risco e non poden abrir. E as que teñen menos idade tedes que entender que son voluntarias e nós non podemos obrigar a que abran. Pero fora da pandemia, unha entidade que se supón que axuda a persoas con necesidades, que abra 2 horas á semana, pois que quere que lle diga, a entidade coa que nós colaboramos traballa de 8 da mañá a 10 da noite, todos os días, porque teñen servido alimentos os fines de semana. Entón, bueno, eu creo que non vale a pena seguir debatindo isto porque non nos vamos a poñer de acordo. En calquera caso, a decisión entendo que está acorde ao que se corresponde, pola miña parte, polo menos pola miña parte, non vou nin a considerar a petición da subvención para esta entidade. Ademais, vostedes me preguntaron, iso vai ser este ano ou vai ser para o que ven? Me preguntou o seu compañero Juan Franco. E lle dixen, este ano é desta maneira, para o ano que ven falaremos. Entón, de momento, eu nin siquiera vou a considerar esa petición. Sei se tiña o concelleiro de Facenda. Bueno, moi brevemente, porque o punto eu creo que era unha modificación concreta dunha subvención para unha actividade concreta deportiva. Derivamos, o PP deriva o tema a subvención que non leva Cáritas este ano, e eu creo que os motivos foron suficientemente expostos, como ben dixo a concelleira, na comisión e no pleno. A partir de aí, o concelleiro de Facenda leva a proposta que lle propoñen as áreas, non hai máis, non. Alégrome moito de que non estean contra de que deamos esta subvención nominativa, porque públicamente non dixeron iso. Pero alégrome que polo menos aquí rectifiquen, iso é de sabios. Teño que dicir outra cousa, non deixamos só a Cáritas sin subvención. Hai unha fundación tamén de servizos sociais que non recibe porque está intervida pola Xunta e non pode actuar. Vale, igual que aquela fundación está intervida pola Xunta e non pode actuar, hai outra entidade que tampouco actuou e por eso non reciben. As subvencións nominativas son subvencións que este pleno aproba para unha finalidade concreta. Se non se cumple a finalidade, non ten sentido ningún financiar algo que non cumple a finalidade. Pero, repito, o debate non está nas de servizos sociais, que, ademais, os de esquerdas somos bastante pouco partidarios de dar subvencións a entidades e máis de que a administración actúe con cartos públicos como estamos actuando, bastante máis. A cuestión é aquí de unha actividade deportiva concreta que é das poucas que se vai poder facer durante este ano, se é que se pode facer, quero dicir que tampouco as circunstancias, mañán hai unhas órdenes sanitarias que van nunha línea diferente á situación actual e non se fai isto nin absolutamente nada de carácter público ou de espectáculo ou de actividade. Entón, bueno, nos
o que queremos é que polo Concello non quede que se celebre a 16ª edición desta proba, que é o que transmiten desde a Concellería de Deportes, que ademais os recursos salen desa mesma Concellería. Alguna intervención máis? Sí, e empezando polo final. Señor Polo, está usted tendo unha actitude últimamente de concentración dos debates, de tal... Quen o ha visto e quen o ve, señor? Usted que falando un tema de Fenes acaba al señor Feijóo todo el rato cando estaba aquí sentado, mi madriña, veña mocións enlatadas, veña ese portal por ceros de V de tal. Eu entendo que a vostedes lles moleste que falando deste punto, que tampouco creo que foi unha desviación total, ten unha certa coherencia porque se facía relación en agosto, entendo que lles moleste que se recorden determinados temas. Entonces vostede queren camiñalo, vostedes como oposición solamente poden pronunciarse sobre o que nos decimos, ou isto ou nada, porque xa son frecuentes as veces en que vostede intervén neste sentido, incluso o señor alcalde me ten interrumpido. Pero non pasa nada porque aquí estamos legitimados polos votos que temos e vamos a continuar. E como vamos a continuar, pois lle vamos a decir unha cousa, non? Decía vostede, señor Concelleiro de Facenda, empezando polo final, todas estas subvencións nominativas están destinadas a unha finalidade. Cando vostede trouxo esta proposta, digo, non sei se é unha proposta de alcaldía, pero vostede, nome do alcalde, como Concelleiro de Facenda, cantidade destas asociacións e eventos xa anunciaran que non o iba a facer, pero vostede as trouxo igual. Entonces, o que lle queremos decir, dito isto, que entendemos as finalidades existentes. Tamén coincidimos con usted co tema da celeridade da administración e cantos menos subvencións, pois moitísimo mellor que a xente sea máis autónoma. Pero dito isto, cando son necesarias, pois hai que a administración, as persoas que están ao frente, como neste caso son ustedes, terán que crealas para poder axudar a todos e a todas, aos que máis necesiten, en todos os ámbitos. Señora concelleira de Benestar, nos entendemos, moito non, pero ler todavía sabemos. Nas resolucións da alcaldía que se traen a este pleno, e hai que lelas antes de vir, que é unha obligación de todos os concelleiros que estamos aquí presentes, hombre, sempre se pode escapar algo, pero hai que prepararse, para eso estamos aquí. Pois xa di, xa se fala desa modificación de crédito, que se quita da promoción do deporte para as Clasfene. E máis, na miña primeira intervención xa facía ilusión que eso tampouco me valía, porque realmente a promoción de deporte é para todos, para todas. Aquí os que se trata de subvencionar, decía o Concelleiro de Facenda, é unha actividade en concreta dunha asociación en concreto. Hasta onde eu sepas, asociacións, entidades, son privadas. Vale, no, pero eso non é para vostede, estou falando coa concelleira, coa súa compañera. Entón, nese sentido, nós non estamos dicindo que se sacou os cartos de Cáritas para ir para os Clasfene. Nós, no pleno do mes de agosto, xa lle facíamos mención a todo o grupo de goberno, os 10 concelleiros e concelleiras, perdón, o alcalde e os 9 concelleiros e concelleiras, que, por favor, incluíran esta axuda ao Servicio Cáritas. Vostede me preguntaba polas miñas compañeiras, porque neste caso son dúas as que foron concelleiras de Servicios Sociais. Usted cree, sen poñer en duda o seu testimonio neste pleno, usted cree que se as dúas compañeiras, a señora Juana Barro Couto, a Tomora Millagalla, foran coñecedoras, viviran algún capítulo, como vostede está contando, vostede cree que nos continuaríamos coa axuda a Cáritas? Pois non, señora, non, porque teñen suficiente voluntad e crédito. Eu creo, precisamente, que este tema traese neste punto e se comenta aquí, como tamén se comentou no ese momento nas subvencións nominativas, precisamente polas dúas persoas que puderon estar ao frente de Servicios Sociais e que son totalmente coñecedoras do seu funcionamento. Dito isto, di usted que non levan tantos anos. Nos entramos no ano 2011, Os anos pasan, 2020 rematando. Casi vamos para 10 anos. A mí me parecen bastantes. Diga vostede, home, xa non sou tan nova, pero a mí 10 anos xa me parecen bastantes. Pero bueno, dito isto, din vostedes que dende Servicios Sociais, cando gobernou o PP, cando volveu a gobernar, non derivou a ninguén, pero que vostede o que non entende é que a axuda non é por derivación,
Non é porque desde Servicios Sociais se derive a xente, que poido xurdir así nun primeiro momento, no ano 2011, é porque Cáritas seguía prestando axuda aos distintos veciños e veciñas do noso concello. Pero non facía falta que Servicios Sociais derivase a ninguén. Eles seguían prestando axudas alimentarias. Entonces, dito isto, eu lle vou a preguntar ora unha cousa. Vostede que está dicindo? Non, sin necesidade que os derivara a Servicios Sociais. Vostede que está dicindo? Todas estas asociacións e entidades con unhas nominacións nominativas en concreto, o Fenerrock, o Felipop, a Festa do Poldo, a Orella, a Ameixa, etc., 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 que me está dicindo? Que non teñen que acreditar con facturas a súa subvención? Pois claro que sí que a teñen que acreditar, por lo menos hasta que nós estivemos aquí gobernando acreditaron sempre. E sabe tamén quen acreditaba? Cáritas Fene. Cáritas Fene, a subvención que se lle daba, acreditaba fehacientemente como todas estas asociacións e entidades, e por eso se lle daban os cartos. Entendeu vostede? Entonces, nós non estamos en contra, e me parece moi ben que vostedes deran con outra asociación e entidade, que aquí está consignado unha partida de subvención nominativa, e que nós non estamos en contra deso. Se nos parece perfecto, e máis neste ano, e que non tiña que ser 11.500, o mellor tiña que ser 40.000. O mellor tiña que ser 40.000, non o sabemos, porque estamos nunha situación moi delicada e moi complicada. Para todos e para todas, e posiblemente peor o que vai vir. Vostede non o entende, é que non é excluinte unha da outra, é que se vostede crea esa subvención nominativa de Cáritas, se despois non a pode xustificar, non lle vai a dar vostede un peso. Que deixe dun lado os seus prexuizos e que, por favor, é o único que lle pedimos aos 6 concelleiros que estamos aquí do Partido Popular, que, por favor, cree esa subvención nominativa para Cáritas, porque é o que lle estábamos dicindo. Unha non excluen a outra. Por iso lle preguntábamos ao alcalde por que non a iba a facer inclusiva. Eu entendo que pode ser pois moi doloroso, doloroso non, molesto que se saque este tema aquí. Pero que nós xa o dicimos no mes de agosto. O trouxemos no mes de agosto, os 10, o alcalde e os 9 concelleiros. O dixemos por qué, porque non se incluía. Claro que hai outras asociacións, os vikingos, tampouco están aquí excluídos. E podían estar perfectamente, tendo en conta que hai outras asociacións que tampouco fixeron nada, podían estar. Isto é un decir, isto é un decir. Nós queremos máis e non menos. E como sabemos que todas as asociacións e entidades que teñen estas subvencións nominativas concedidas por este pleno, que nos parece este o momento, porque vostedes volven a traer outra reforma das subvencións nominativas. O sea, que aún hai outra posibilidade máis. Queremos que reaccione, pedimos ao señor alcalde que inclúa esa subvención nominativa, porque os veciños teñen que entender que todos os cartos que salen de aquí e son concedidos, pois que a xente que os leva, ben sexa dunha maneira ou de outra, esas concesións de axudas tal, teñen o que xustificar. Tamén quería facer alusión que, en cambio, no Concello de Ferrol, onde goberna o Partido Socialista, e que o apoiaron no seu, inda que non forme goberno, o resto de formacións de esquerda, non teñen vergonza de Cáritas, e que está aquí no recibo da auga de Mafesa. Entón, que dicir, que están demoniciando a unha asociación, a unha entidade, perdón, colaboradora con este Concello, e iso vostedes tamén o saben. Pedir horarios. Mire, eu neso ni me vou a meter, nin teño nin idea. O que sí que está claro que son un grupo de voluntarios e que realmente estiveron facendo a súa colaboración durante todo este tempo neste Concello. O que sí que me gustaría é deixar suficientemente claro, antes de pasar á votación, non sei se vai haber máis intervencións, o primeiro que é o sentido do voto do Partido Popular. O Partido Popular vai se abster por 2 motivos. Non podemos votar en contra porque non estamos en contra de ningunha das partidas que se adxudica a ningunha sociedade ou entidade para realizar as súas funcións. Segundo, vámonos a abster porque non se inclúe en concreto esta entidade que nos, e na nosa experiencia xestionando, pois axuda aos veciños e as veciñas. Decía a concelleira de Benestar, é que todos teñen que facer algo a favor, unha contraprestación do Concello. Nós consideramos que axudar a veciños e a veciñas do noso Concello é unha axuda xa suficiente, como poden estar facendo moitos outros festivales promocionando a cultura e o Esclas Fene promocionando o nome de Fene ao facer esa proba deportiva aquí. Vostedes son coñecedorísimos de que están os cartos aí, créena,
Por favor, créena, porque realmente, se ao final non prestan esa axuda, non a van a volver non a van poder xustificar. E vostedes, inda por riba, quedarán moitísimo mellor, porque dirán, mira que sorte temos nós. Nós sabemos que non o van a defraudar porque a axuda vai estar aí. Pois, dito isto, queda aí o noso rogo e o sentido do voto do Partido Popular pois vai a ser a abstención. Non sei se alguna intervención máis. Sí, Por último. Por favor, breves. Por último, para non volver a... O que dixo vostedes, só lle vou a contestar a dúas cousiñas. De que eu dixen que as súas compañeiras... Vamos a ver, é que as súas compañeiras non poideron ter queixas, porque lle estou dicindo que dende o 2017 non se volveu a derivar a ninguén. Se ti non derivas a nadie, a Cáritas, non che poden vir queixas. É que é inviable. Vale? Se ti non mandas a nadie, non podes recibir a nadie de volta, queixándose. A xente sabe que ten o recurso de Cáritas, o que quer ir vai e que non quer ir vai. Si se lles fala de que teñen ese recurso, pero non van derivadas. Vale? E despois, me di vostede que, claro, que non é necesario que se deriven porque atenden a toda a veciñanza. Bueno, é que eu lle vou a preguntar a vostede, é que se non atenden á veciñanza, que sentido teñen? Pregunto, que sentido ten esta entidade se non atende á veciñanza? Me imagino que cando Cáritas se creou non foi coa idea de que me dé o Concello unha subvención para atender á veciñanza. É máis, Cáritas sobreviviu moitos anos sin vir ao Concello. Pois, bueno, pois xa está. Entón non me diga é que atenden á veciñanza. É que ese é o seu cometido, atender á veciñanza. Vale? Entón, deixámolo aí porque evidentemente non vamos a chegar a ningún acordo. Pero, de todas formas, cando di que se nós recuamos, mira que eles xustifican igual, e que ben quedarían vostedes, mire, eu lle vou dicir unha cousa, é que eu non estou aquí para quedar ben. Vale? Estou aquí para facer o que considero. Me podo equivocar, non me vou a discutir. Eu podo facer mellor ou peor, pero, dende logo, quedar ben, non. Sí, Concelleiro de Facenda. Bueno, eu o que non vou a deixar pasar é a ocasión para decirlle que non é certo que os eventos estuvesen anunciados a súa suspensión cando se aprobaron as subvencións nominativas. Eso non é certo. Non é certo. Eso é mentira. É mentira. Os eventos, se hai algún evento que falta aquí, que falta na relación aprobada, é que si nos anunciou, entón xa non se incluiu. Pero os que están incluídos, dos que están incluídos na relación, ningún anunciou nin nos comunicou expresamente que se suspendía o evento. Ningún. Os que o anunciaron non se incluíron. E como é o caso, ademais, desta proposta en concreto, había dúbidas. E agora non as hai. E agora non hai as dúbidas que había en xullo. Vale? Por eso se trae esta proposta. Pero, eu repito, ningún. Entón, non se pode vir ao pleno a decir cousas que eu non lle digo, que alguén non lle dixera. Ora, ningunha entidade, a súa xunta directiva, tomou a decisión de suspender un evento ou de non facer un evento o día 26, 25, 24 de xullo, cando estivemos falando deste tema. Ningún. A única cousa que nos dixeron todos foi, se non podemos facer na data, o retrasaremos a ver se a cousa mellora. Esa era a intención de todo o mundo. E por este goberno non iba a quedar anulación de ningunha actividade unilateralmente, cando son actividades de colaboración. Se non hai intervencións, pasamos á votación. Votos a favor deste punto número 6. 10. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 7. Aprobación se procede da proposta da Alcaldía de modificación do acordo do Pleno de... E aquí hai que comentar, hai un erro en este apartado, porque é de 8/7 de 2019, non de 2020, de designación dos representantes do Concello nos órganos colexiados. Como poden ver, o error se transcribiu así, pero no que é o primeiro párrafo da proposta da Alcaldía di o Pleno Concello do Cene na súa sesión extraordinaria do 8/7 de 2019 adoptou e acordou o nomeamento, quero dicir. Entón, bueno, este punto xa se levou á Comisión e esta é a proposta que se trae por parte do Goberno,
que o único que se fai é, pois, como poderían comprobar, cambiar o que eran a representación do goberno en determinados órganos, pois, por representantes do goberno actual en eses órganos. Nada máis. Non sei se queren algunha intervención. Nos vamos a votar absternos neste punto. Evidentemente, olle que lle comentábamos na comisión, que se levou como punto extraordinario. Cando o Partido Popular, con Gumersindo Galego como alcalde, había determinados órganos representativos, non existiu ningún problema porque algunha compañeira do actual alcalde do Bloque Nacionalista Galego continuase representando o Concello en determinados servicios, igual que cando se rompeu o goberno tripartido, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego e Somos Fene, continuou tamén algún compañeiro durante esa legislatura representando a este Concello. Para nós non é precisamente porque neste caso, membros do Partido Popular desaparezcan como representantes, compañeiros meu, pero, entendemos que podemos entender as razóns do goberno. Nós somos moito máis participativos e plurais e con independencia de que se forme un non goberno, entendemos que calquera dos 17 que formamos parte deste pleno pode representar perfectamente os dereitos e os intereses de todos os veciños e as veciñas. Entendemos que unha proposta do goberno municipal no que queren estar representados os 10 concelleiros presentes neste goberno, vámonos a abster porque realmente tampouco temos nada que aportar máis a súa nomeamento. Alguna intervención máis? Procedemos entón á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 8. En este punto, primeiro votaríamos a urxencia. Traemos unha proposta de alcaldía que xa está en poder de todos os grupos, que é a determinación dos festivos locais do ano 2021. Que, como todos os anos, o Concello ten que determinar 2 días de festa local no termo municipal de Fene de carácter retribuído e non recuperable para o vindeiro ano. Entón, se propón declarar como festivos locais para o ano 2021 as seguintes datas: o 17 de febreiro, que é o mércores de cinza, e o 6 de agosto, que é San Salvador. Pasamos... a urxencia ben dada en este caso. Normalmente isto sempre se aprobaba no mes de setembro. Este ano, en realidade, casi todos os concellos se están aprobando agora, e o que queremos é sacalo para adiante canto antes para ter esa información publicada no boletín correspondente e pasarlle ás administracións correspondentes canto antes tamén as datas, non? Ainda que poderíamos retrasalo, pero, creemos oportuno traelo aquí canto antes, ao ser unha proposta que normalmente, ao non haber modificacións, consideramos que é o que... A urxencia, si algunha intervención? Sí, en relación coa urxencia, o Partido Popular vai a votar a favor, neste sentido os vamos a apoiar, pero non sin antes darlles un pequeno tirón de orellas, non? Os festivos que se traen aquí, pois é un trámite de 1 más 1 son 2, son 10 concelleiros, todos setembro se tira usted para atrás, en agosto tamén o temos traído a súa aprobación. Xa a continuación falo do seguinte punto, que é o día de cinza e o día de San Salvador. Como se ven sendo frecuentes, evidentemente tamén o vamos a apoiar, pero si respecto á urxencia é que realmente vamos a aproveitar este punto a modo de guinda, e que levan vostedes unha sarta de plenos que se traen puntos extraordinarios fora do orden do día continuamente. Entonces, realmente tampouco se lle pode atacar moito ao Concello de Facenda a hora de facer uns orzamentos que é bastante máis complicado que traer os festivos locais. Entendemos, por tanto, a súa ineptitude para poder presentalos a este pleno. Pasamos á votación da urxencia para a inclusión da orde do día. A favor da urxencia, da inclusión.
Juanjo, non? Unanimidade, vale, correcto. Bueno, pois agora, si non hai máis palabras, bueno, en principio comentaba a concelleira, efectivamente, os 2 últimos anos sempre foi o 6, 7 de setembro, é dicir, 3 semanas antes, que era no pleno de setembro. Entón, bueno, si estamos de... Perdón, alcalde, pero se levaba a comisión, Sí, correcto. Vale. Bueno, pois, non sei se hai algunha intervención máis, xa a concelleira dixo que estaba incluído. Non hai. Procedemos á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben, en estas mocións urxentes tamén temos unha declaración institucional, bueno, de un documento recibido no Concello, que entrou no Concello 8 de setembro de 2020 por parte do presidente do Comité de Empresa de Siemens Gamesa, das Somozas, para que, bueno, en todos os concellos no que o presentaron, desde o propio Concello, algún grupo, ou en este caso, como aquí en Fene, pois todos os grupos políticos, como declaración institucional, demos o apoio aos problemas, bueno, á solución dos problemas polos que están pasando. Se os parece, pasamos a ler a declaración, que é moi breve. Perdón, sí, primeiro votamos a urxencia, o que acaban de meter, pois agora en setembro, e dada, lóxicamente, a urxencia e os problemas que están acontecendo para intentar solucionar canto antes, bueno, queremos meterlo este pleno por urxencia, coa aprobación de todos os grupos, claro, como si sería. Non sei se hai alguna intervención. Votamos a urxencia. Votos a favor da inclusión de urxencia. Apróbase por unanimidade. Se os parece, bueno, como ben se falou xa na comisión, inda que ali non constara, todos os grupos, unha vez revisado o documento, estamos de acordo, está asinada xa esta declaración institucional, non? Paso á lectura. Declaración institucional da Corporación Municipal do Concello de Fene en apoio dos traballadores e traballadores da empresa Siemens Gamesa das Somozas. O pasado mes de xaneiro faise efectiva a compra dunha fábrica de palas en Vagos, Portugal, por parte de Siemens Gamesa, onde se está a facer unha gran inversión e se está a apostar por poñer os novos modelos de palas, como é o caso do G145. En outubro de 2019 a empresa comunica a plantilla de que hai grandes posibilidades de que este modelo fose implantado na planta de Somozas, pero a día de hoxe segue en funcionamento en Portugal, así como outros novos modelos tales como o G155 e o 170. Todo isto ocasiona o temor dunha posible deslocalización e, consecuentemente, o peche da planta de Somozas, xa que na xuntanza que mantivo o Comité de Empresa con Siemens Gamesa o pasado 9 de xullo, o director de operacións de Palas comunica ao Comité que a planta de Somozas só terá traballo garantido ata finais do presente ano e que tampouco se contempla facer ningunha inversión para a dita planta. Dende o Comité de Empresas se valora iniciar xa medidas de presión diante dunha posible deslocalización e peche da planta de Somozas, exixe que se fagan inversións en conxunto cun plan de viabilidade para a planta, co consecuentemente mantemento de emprego para a totalidade da plantilla, que neste momento supera os 300 traballadores. Por estes motivos, a Corporación Municipal de Fene adopta o seguinte acordo: apoiar as actuacións que o Comité de Empresa de Gamesa, xunto cos traballadores e traballadores da mesma, decidan adoptar como medidas de presión, reclamando o apoio do Goberno Central e da Xunta de Galicia para que Siemens Gamesa siga mantendo e apostando pola planta de Somozas. Esta é a declaración institucional. Non sei se hai alguna intervención ou pasamos directamente xa á votación. Votos a favor desta declaración. Apróbase por unanimidade. Pasamos, entón, ao punto número 9. Rogos e preguntas. Ten a palabra a concelleira do Partido Popular, a voceira. Bueno,
A primeira pregunta é que queríamos saber que se sabe da rotonda de Santa Ana. Señor Juventino, volve a ser usted alcalde, con aqueles informes policiais que aconsellaban a instalación daquela mediana, conseguiu que o Ministerio de Fomento instalara esa mediana. Entonces, ora queríamos saber se fixera vostede algunha xestión ou conocía algo para solucionar pois o aislamento que está a vivir unha zona da parroquia fenese, tendo en conta que non tiñamos máis que manifestacións cando estaba o señor Rajoy no goberno, pero que xa vai máis de 2 anos que temos o Partido Socialista e que a verdade non se ve ni movimento por parte do Concello, nin por parte tampouco do Goberno Central. Queríamos saber en que punto estamos. Nin pancarta temos a día de hoxe. Segundo, comprobamos e recibimos queixas de varios veciños por un aglomerado que se fixo ao final do camiño de Marraxón. Queríamos saber, señor alcalde, se nos pode explicar que sentido ten aglomerar un tramo dunha pista que non ten continuidade, non dá servicio a ningunha vivenda, que este habitada. Entonces, tamén queríamos preguntarlle ao señor alcalde se non tiñan outros camiños para aglomerar e dar servicios a lugares habitados ou aglomerar un camiño principal que dá acceso ás casas e que realmente ten a necesidade. Que nos explique o sentido e por qué. Vimos na prensa que anunciaban a bombo e plantillo este goberno que invertía 21.000 euros nas escolas do noso concello. E nos lle preguntamos, señor alcalde, se non lle dá vergonza como tendo ese mantemento a maioría deles, non hai máis que facer alusión ao rexistro de entrada, onde se ven as reclamacións dos distintos equipos directivos e das AMPAs, que nunca pasou neste concello, e tamén, de paso, preguntar se teñen pensado iniciar as obras pendentes ou solamente se vai quedar nesa nota de prensa. Falando tamén de escolas, preguntámoslle cando teñen pensado ampliar o comedor de Centieiras e realizar as obras que xa lles solicitou, que lles tivo que solicitar por escrito a dirección. Queríamos saber que fixeron para solucionar os problemas que xenera un vertido en Barallobre nas viviendas que existen e nos negocios que existen frente ao monumento do Camiñante. Cando pensan solucionar o problema que está xenerando a acumulación de vidrio ao lado dos contenedores? Isto non é algo que veña de un mes, ven de 3 meses atrás ou 4. Cando teñen pensado recollelo? Se fixeron algún tipo de xestión coa empresa de recolectora do vidrio? Estamos falando do mes de xullo, que ni se lles ve ni se espera. Tamén me gustaría preguntarlle ao señor alcalde se non lle dá vergonza que cando se chama ao Concello, porque neste caso sí que chamaron ao Concello diversos establecementos e diversos veciños, porque lle din que teñen o camión estropeado, cando desto realmente se encarga unha empresa. Entonces nos gustaría saber se saben cando a empresa ten pensado amañar este camión, que solución lle van a poñer nunha palabra, porque son meses tras meses. Despois da recollida de voluminosos, que, Dios mío, cantas tardes e días lle levou o concelleiro de Facenda cando estaba o Bloque Nacionalista Galego na oposición, sobre a recollida de voluminosos que non funcionaba, que era horrible, era unha cousa loca tan mala, e curiosamente, que ora está no goberno, nos gustaría saber, por parte do señor alcalde, que ten pensado facer con esa acumulación de voluminosos, con esos vertidos ilegais que antes eran culpa do goberno e agora era culpa dos que tiran os voluminosos. Entonces, claro, que nós eso sí que o entendemos, señor Polo, é que os que tiran os voluminosos, no, este señora, miren, eso, señor alcalde, non sei se lle pasa como a min, que non controla tanto de redes ou que non perdo tempo nesas cousas. Ese era vostede. Claro. No. Mire, os voluminosos descontrolados é un tema de urbanidade e de non cumplir as normas. Pero ainda así lle vamos a preguntar que ten pensado, señor alcalde, con esos vertidos incontrolados,
porque nós os íbamos a recoller igualmente. Os íbamos a recoller igualmente. Entonces queremos preguntarlle que vai a facer con eses vertidos incontrolados. Por exemplo, co tema dos hexágonos, que non pasan vostedes por ali nin de broma. E despois tamén preguntarlle pola empresa dos voluminosos, que está a recoller os voluminosos. Non sei se vostedes son conscientes, que sí que o son moi observadores, e teñen moitos títulos, moitos másteres en prevención de riscos, como vai ese señor metido dentro do camión onde se recollen cos colchóns e coas camas, baixando o Lubián e viñendo por aquí. O sea, é que é de escándalo, de escándalo. Creo que fai dous plenos, dous plenos ou tres, non o recordo perfectamente, o señor Galego lle pasaba unhas fotos, pero porque por mirar polo ben do Concello e polo ben dos traballadoras, que son o que máis nos importan a todos. Hai algúns que o fan de bandeira, non fan nada no tema dos traballadores, pero fan de bandeira. Non o que nos preocupa son os traballadores e as traballadoras, pero parece que é solamente de pancarta, porque despois pouco máis. Queremos saber se se iniciou por parte do Goberno algún tipo de actuación desde fai 3 meses, que se continúa igual, respecto á empresa que recolle voluminosos. Quero que lles quede claro, son dúas preguntas distintas. Primeiro, vertidos incontrolados e acumulación de voluminosos, se ten pensado o Goberno recollelos con independencia de que inicie investigacións policiais para dar cos seus responsables e executar a responsabilidade que poidan ter. E a outra é, o que lle preguntamos fai varios meses, que tedes aí unha empresa que non digamos que pode ser moi eficaz, pero que hai dos señoriños metidos dentro da cuba, como se chame, cos camas parados para tal. Da caixa do camión, que lle pasaban as fotos fai 3 meses, señor alcalde. A choiva está aí, e máis hoxe se anuncia como unha cicloxénesis, que esperemos que despois quede nada. Por iso lle queríamos preguntar a este Goberno se ten algunha previsión en canto á limpeza das cunetas. Queremos preguntar se teñen autorización de Augas de Galicia para facer a obra tan salvaxe de limpieza do Cádabo que fixeron. Se teñen autorización de Augas de Galicia, que o poñemos moi en duda, queremos copia de dita autorización. Non sei se son conscientes que deixaron en seco e atrapadas as troitas que posteriormente apareceron mortas. Queríamos preguntar se lles consta que o Seprona formulou unha denuncia, se existe esa denuncia por parte do Seprona. A nos consta que onde fixeron a desfeita maior, con esta limpeza tan agresiva, tan salvaxe, foi diante do... empezaron con o Concello, e no cubo do muiño que está aquí, evidentemente, na paralela rúa dos muiños, non? Nos o que vimos e o que nos transmiten a xente que o veu, o mellor non o veu a decir aquí a vostede, pero a nosotros sí, que ustedes meteron unha Menepala, a empresa que contrataron para a súa limpeza, que queremos que é unha empresa privada, e que estaban, non foi un erro, o sea, eles eran conscientes do que estaban a facer, vían como estaban afogando as troitas e a desfeita que se levou. Nos creemos que isto pode rozar, non seremos quen califique o delito, que iso lle corresponde ao Ministerio Fiscal, no caso de que chegue algo, e enxuiciarlo a un xuiz, pero sí que creemos que nos parece unha auténtica animalada. Entón, queremos saber se o Goberno é consciente de que pasou isto, se vai a facer algo ao respecto, se vai a iniciar accións legais ou se simplemente o consentiu. E sobre todo, o que sí que queremos é esa autorización de Augas de Galicia, porque nós, por rexistro de entrada, non a vimos, e sempre entra por rexistro. Tamén queríamos preguntar por que unha empresa de recuperación de créditos de morosos se dirixe ao Concello para reclamar unha deuda dunha empresa de mantemento de ascensores. Queríamos saber que pasou, se non se lle pagou a empresa, que se nos poden o motivo. Por rexistro de entrada, con o número 4160, un veciño solicita un certificado de silencio administrativo en relación coa recuperación do oficio dun ben de manial. Nos pode decir de que ben se trata?
Tamén, por rexistro de entrada, o 15 de setembro de 2020, Forestal Madeira Frouxeira confirma a venta da madeira a propiedade do Concello. Podíanos decir de que madeira se trata e onde se vai a tratar? Na data 15 de setembro de 2020, Forestal Madeira Frouxeira confirma a venta de madeira a propiedade do Concello. Queríamos preguntar de que madeira se trata, onde se vai a talar. E tamén porque nos parece cal é o procedimento, porque nos parece que a venta duns bens propiedades do Concello ten que levar un procedimento. Con tema da sentencia de Viacua, comenteillo na comisión tanto de Facenda, os concelleiros do goberno que estaban ali presentes, e que me dixeron que tomaban nota, como todo, está xindos moi ben de repente con tanto tomar nota, pero hai que empezar a facer algo, e na Concellería de Personal tamén. O tema da sentencia de Viacua. Paréceme moi ben que vostede lle notifica ao Partido Popular, polo notifica, que nos parece moi correcto e que cada vez hai que traballar máis en sede electrónica, pero que o código CVC para descargar na sede de Xustiza non funcionaba. Entón, solicitelle que nos dera unha copia por correo electrónico, non un caso de papel. Ao mesmo tempo que un funcionario lle fai o oficio, casi lle era mellor a vostede escanear e enviarmo. Pero, bueno, solicitarlle esa copia da sentencia de Viacua, onde tamén solicitamos a do recurso de apelación 4021/2018 que desestima outro recurso de Viacua. Tamén lle queríamos preguntar, aparte de solicitarlle esa copia da sentencia, que creemos que, aínda que non a temos en papel, pero coñecemos cal é o fin, que opina usted, agora, señor alcalde, que opina vostede de tales procesos que se iniciaron polo anterior, por señor Galego, e que supuxo pos veciños un aforro, 1 millón de euros de aforro, e usted quería chegar a un acordo. Nos gustaría saber que opina usted, se está contento de que non se adoptara a súa proposta e que se continuara, non? A Comisión de Personal se celebrou o día 21 de setembro. Este grupo municipal preguntoulle a concelleira responsable en que consistía un escrito que lle remetía o presidente da Xunta de Personal, curiosamente, a técnica da Administración Xeral. Pensamos que era algo personal desta persona. Nunca mellor dito, este traballador. Pois resulta que nos decía a concelleira que eran unhas discrepancias que existían entre o técnico da Administración Xeral e o presidente da Xunta, o cal nos parece xa alucinante. Pedimos copia dese escrito o día 21, hoxe día 1 de outubro, ainda non se nos deu copia, pero sí o que vimos é que 4 días despois apróbanse as bases, que era o tema. Nos gustaría que se nos dera traslado dese escrito e tamén preguntar o que decíamos daquela, porque un presidente dunha mesa se remite a un funcionario deste Concello. Queríamos preguntarlle ao concelleiro de Urbanismo que no anterior pleno non lle quedou claro. Entonces, co tema do recheo que existe no polígono de Vilar do Colo nunha nave paralelo á autovía e tamén de Mugardos e paralelo tamén o camiño que vai para Limodre. Mire, eu creo que a pregunta, incluso a escoitei na grabación, que ahora está en acceso, era moi clara e moi concisa. Outra cousa é o entendemento do concelleiro. Pero entón já vamos a volver a facer. Mire, que actuacións iniciou o concelleiro de Urbanismo ou a concelleira de Medio Ambiente, que nos parece algo máis ben de Medio Ambiente, pero sí que se está a cometer unha infracción porque é algo super ilegal. E se comentou, se lle fixo esta pregunta a este goberno no anterior pleno, e sen resposta que estamos. Se está facendo un recheo, queríamos saber, nunha parcela que é rústica. A pregunta foi moi clara no anterior pleno, ya volvemos a repetir. Ustedes, no anterior pleno, dixeron que non eran conscientes. Despois xa o foron, porque yo dixo o grupo municipal, que é moi curioso, que nos lo veñan a contar a nós e a vostedes non yo digan, pero yo volvemos a reiterar. Existe un recheo ilegal nunha parcela rústica no polígono de Vilar do Colo, na intercesión. Que pensa, se existe unha parcela rústica, e que pensa facer o goberno de Fene desde o punto de vista medioambiental, porque é gravísimo, de ser un recheo ilegal, é gravísimo, e que pensa facer o concelleiro de Urbanismo. O 27 de xulio, aparte de preguntar por escrito, aparte de preguntar na comisión, tomamos nota. Por escrito, solicitamos o procedimento de licitación da páxina web de Turismo, copia das 3 ofertas presentadas e o contrato de adxudicación.
Non se nos deu traslado de nada, nin da información, ni da documentación. Por favor, por escrito. Non queremos notas ni nada. Queremos que nos den a documentación. Tamén preguntábamos nun pleno, fai 2 plenos, polo tema do contrato de Consellería, limpeza e mantemento das instalacións deportivas, que veíamos a aprobación de facturas cando as instalacións estuveron totalmente pechadas e preguntábamos se las importe. A Conselleira de Deportes nos decía que se fixera unha modificación puntual e queremos saber, solicitábamos esa modificación puntual no pleno de agosto. Aínda non se nos deu nin conta nin traslado. En relación coas facturas, co tema da empresa, vemos facturas de Consellería do mes de xullo do Colexio Centieiras, non? Son as facturas dunha empresa privada. Queríamos preguntar, porque durante todo o mes de xullo se tuvo que pagar a unha empresa privada e non nos vale que nos digan por que se xubilou o conserxe. O conserxe facíase efectiva a súa xubilación en plena declaración do estado de alarma no mes de marzo. Xa nos adiantamos nós para que non nos den esa solución. Queremos saber como unha escola pechada necesitou consellería durante todo o mes de xullo. 7.800 euros, polo menos, foron. Que pasou co resto dos centros escolares? Non precisaban consellería? Tamén queremos que se nos explique a adquisición dun camión basurero con unha mesa de contratación por un importe de 47.000 euros, IVA incluído, o sea que estamos falando dun importe de 39.000 euros. Temos memoria, recordamos que se trouxe unha modificación de crédito aquí precisamente para adquirir isto, se lle preguntaba como sabían que iba a valer eses cartos, vostedes decían que era unha oportunidade única, e nos nas nosas intervencións decíamos oportunidade única non, porque haberá unha mesa de contratación e de aí que haxa esa oportunidade, que sexa ese proveedor o que logre vender, o sea, a adxudicación dese contrato, pois hai un mundo grande, non? De entrada, dentro da legalidade. Entón, queremos saber como é posible que se adquira un vehículo de 47.000 euros, IVA incluída, cando están os precios sobre 200 e pico mil euros, que se nos explique en que consiste este camión, non? Teñen ustedes o camiño inglés abandonado. É unha auténtica pena, unha auténtica mágoa, porque como estamos a recordar todo o día nestes tempos de COVID, pois estar a andar ao aire libre pois é unha das actividades que está a procesar a maioría da xente. Dende aquí lle rogamos que se den un paseo polo que é o término municipal de Fene, por onde transcurre o camiño inglés, e que o manteñan como é debido. Tamén queremos incidir na rúa Gerardo Díaz, onde está feita esa reforma que realmente chama a atención, que foi feita polo goberno de Gumersindo Galego, que procedan a limpeza dos rexistros, que están totalmente tapiados, saturados, e que non pasan por ali para nada, non? Tamén queríamos preguntar como vai a tramitación da legalización da antena instalada na Escola de Magalofes, Albachal, en que trámite estamos. Aproveitamos tamén para preguntar como está o tema da afectación das escolas, en que trámite estamos agora mismo. Queremos solicitarlles que limpien a estrada que vai desde Marqués de Figueroa hasta a Escola Infantil en Perlío. Está totalmente chea de silvas, é imposible transitar por ela, pero desde fai meses queixase os viandantes, queixase os pais e nais que acuden a Galiña Azul. Sei que somos conocedores que son propiedades privadas que invaden o dominio público, pero que a Avenida do Tarrío tamén son propiedades privadas. Cada 15 días estamos vendo a unha empresa desbrozar de arriba para baixo na zona onde están as escolas de Perlío. Entonces, por ese motivo, solicitamos desde aquí ao señor alcalde que tamén proceda a limpeza do que invade esas beirarrúas, non? Tamén queríamos preguntar, porque vimos, non se nos dou conta de nada, unha proposición dun pase dun axente a segunda actividade por pérdida de actividades psicofísicas,
o vimos no rexistro da salida do 9 de setembro, se por parte do Goberno ou da Concelleira non se nos quere contestar esta pregunta, o que sí que rogamos que se nos faga por escrito. Tamén víamos unha modificación do contrato de limpeza aos centros educativos nas resolucións da alcaldía, queríamos saber en que van consistir. A modificación do contrato de limpeza. Esta non a modificación do contrato, pero sí como un punto na orden do día dunha xunta de goberno que tiveron vostedes fai pouco. A xunta vende a aprobar no día de hoxe, no día de onte, unhas axudas específicas para comprar máscaras para alumnos dos distintos centros educativos para aquelas familias máis vulnerables económicamente. Nos desde aquí llevamos a preguntar a Consellería de Educación ao respecto se ten algo pendiente na cabeza, algún plan para poder axudar a todas estas familias que poidan ser máis vulnerables. Mellor dito, máis ben os centros directivos que son os que teñen ese contacto directo e poden ver a realidade para poder facilitar ese material sanitario a todos estes pequenos e tamén maiores. Tamén queremos preguntarlle por ese protocolo COVID do inicio da escolar, que nos facía referencia a unha compañera súa no anterior pleno que nos iba a dar copia, pero copia non temos, entón nos pode preguntar un pouco en que consistiu diferente ese protocolo e, por suposto, darnos copia, pero, bueno, contarnos un pouco. Tamén queremos saber se teñen previsto crear algún tipo de axudas, porque, como decíamos antes, nós tampouco estamos a favor de subvencionar, porque realmente o importante é crear traballo para que a xente, xerar riqueza, sea autónoma e poida chegar ao seu. Pero sí que é certo que, como decíamos antes, hai que reconocer e hai que ser realistas coa situación que se está a vivir. Entón, por eso lle queremos preguntar á Concelleira de Educación tamén se ten previsto algún tipo de axuda para a adquisición de material informático para aqueles alumnos de familias máis vulnerables, se teña algunha previsión por se podemos entrar nun segundo confinamento, e nada, que nos conte un pouco, non? En fin, que medidas están a facilitar desde o Concello para que a volta ao cole seña moito máis normalizada dentro do que se poida normalizar. Rogamos que se nos dé acceso ao FACE, ás facturas. Tamén queremos preguntar con relación á brandilla do lado do Caracas, se teñen pensado arreglalas, somos coñecedores que eso, pois a carretera non é propiedade nosa, pero sí que a acera temos o mantemento, cando teñen pensado a bañala porque realmente é un auténtico peligro. Existe unha farola na Rúa Patria Galega que leva máis de 3 meses ali tirada. Entón, nos gustaría rogarlle ao Goberno que proceda á reparación, á reposición dese báculo. Na parada de taxis de Perlío, na rúa, existe un boquete moi importante que leva ali máis de un mes. Nos gustaría cada vez máis grande que, por favor, en canto poidan, pasen a reparalos. Tamén, en relación cos centros escolares, recibimos as queixas dos pais por mal estado que existe dun árbol, dunhas ramas dun árbol cerca do IES de Fene, din que é un grave peligro o seu mantemento, que están a punto de caer, ramas moi peligrosas. Nos gustaría que procederan a súa revisión e retiralas no caso de que fose necesario, non? Tamén queríamos saber, esta é unha pregunta tamén para o alcalde, que nos diga como quedou esa denuncia efectuada polas 3 concelleiras do Partido Socialista en relación co cambio dunha pechadura do seu local. En aquel momento lle preguntaban que le realizaron unhas labores de investigación. Queremos saber se usted realizou esas labores de investigación ou encargou esas labores de investigación para determinar quen poido facer tremenda falcatruada e que lle solicitaban que se derivasen responsabilidades. Queremos saber como está ese expediente, non? Queremos tamén preguntar como están as subvencións de concurrencia competitiva, como vai a súa tramitación. Estamos no mes de outubro e tampouco vimos ningún requerimento a ninguna asociación, en ninguna sociedade. O concelleiro de Facenda, preguntarlle en relación co tema orzamentario, se xa ten previsto vostede, decía vostede que quería facer uns orzamentos participativos, que se iba a reunir coas sociedades e entidades. No, eso non lo dixo vostede, que por eso non as...
non se vai... Bueno, pois entón lle fago pregunta. No tema orzamentario, vostede vai se reunir coas asociacións e entidades, vai a facer participación veciñal, como nos dixo nalgúnha ocasión? Non, eu lle pregunto. Ten previsto vostede realizar algunha reunión coas asociacións e entidades ou simplemente vai a ser algo que van a facer entre os 9 concelleiros e o señor alcalde, non? Como vai a estruturar a participación polo tema do COVID? Queríamos preguntarle, pero se xa nos di que non vai facer participar nadie, xa nin nos conteste. O concelleiro de Urbanismo, que en este caso vostede, falou de 20 solicitudes de terrazas pendientes. Queremos saber esa data das solicitudes e por que están pendientes a día de hoxe. Queremos tamén que se nos dé traslado do contido do convenio con Dignidade, que de data 25 de setembro, que entendemos que pola subvención nominativa, pero queremos esa copia. Queremos tamén saber o destino das axuntas, fondos federes e das xuntas de 30.000 euros para 2 anos. Queremos saber que se fixo coa petición dunha poda dunha cerdeira. Tamén vemos que siguen entrando queixas para servicios en relación con as obras dun bloque 1, con unha serie de desbroces de fincas, e queríamos saber como van facer para solucionar estes temas, non? Tamén queríamos preguntarlle... Queríamos preguntarlle, seguimos pendente da factura do proxecto do aglomerado, do asfaltado dos Carballás, que yo solicitamos outro día. Entonces, tamén nos falta a do polígono do Limodre, que esa sí que xa levamos meses e meses. Queremos o proxecto técnico que amparou esa actuación. Queremos as 3 ofertas. Queremos tamén a factura definitiva. Dos Carballás, yo pedimos outro día e as asfaltaron. O agradecemos e queremos tamén copia deso, pero do polígono que xa levamos 4 meses, solicitando o proxecto técnico. Queremos o proxecto técnico que avale eso. Tamén queremos saber que tipo de contrato estamos vendo teñen 2 empresas que están prestando servicios. Realmente creo que se equivocan a hora de facturar do concepto, porque hai unha que é Forestal Pazos, que pon que por limpeza de beirarrúas, e realmente, home, beirarrúas non limpan, o que fan é desbrozar as ervas de fincas privadas que invaden beirarrúas, pero limpeza viaria 00, E tamén queremos saber se ten algún tipo de contrato. Bueno, queríamos preguntar, en relación con esa factura, se é un erro de transcripción por parte dos servicios de intervención ou se realmente que é un erro a hora de facturar. E tamén queremos preguntar o tipo de contrato da empresa que está a desbrozar e que tamén pon limpeza de viales en diversas zonas da parroquia, porque non se especifica moito máis no tema dos pagos. Sabe por que lle pregunto o tema da contratación? Porque realmente vostedes era unha do que aludían cando firmaron esa moción de censura. Levan vostedes case un ano aquí. Levan 8 meses. Podría aclarar que empresas ao final pide... As empresas que pedimos as facturas, mira, de uso... os contratos me di de... No, de uso 24 xa as pedimos un montón de veces. Por Forestal Pazos, a factura que vimos agora na aprobación das resolucións da alcaldía pon limpeza viaria. Bueno, todos somos coñecedores que andamos por Fene, limpeza viaria 0, están desbrozando nunha furgoneta, desbrozan no polígono, desbrozan en Perlio, desbrozan en Fene, pero limpieza de barrere de eso, está unha papelera, non? Entón, creemos que é un pouco incorrecta esa factura. Entón, queremos esa copia, a outra de uso 24. Uso 29. 29, perdón. E Lumea. Queremos saber se teñen contrato e se non en relación con esas 2 facturas que aprobaron a resolución da alcaldía que se nos dé copia. Tamén queríamos volver a reiterar, xa sabemos que se acabou a tempada de praias, pero se lle preguntou na comisión a concelleira de Medio Ambiente
o coste e retirada dos residuos das praias, e a día de hoxe non se nos contestou, me imagino que será ahora mesmo no pleno. Mire, en relación co tema da limpeza do río Cádabo, da actuación que se fixo tan salvaxe no cubo do Muiño, bueno, en todo o trayecto, nos gustaría que na súa resposta pois que se aclarase ben, porque o mellor a raíz desa resposta, pois noutro pleno, que entendemos que aquí acabas a nosa intervención, pois volveremos a solicitar información ou na comisión correspondente. Rematou. Sí. Bueno, contestación. Eu creo que, non sei se cada concelleiro foi tomando nota das súas preguntas. Vamos a ver, eu, por dúas cousas concretas que me atañen a min, se as atopo por algún lado xa. Mire, vamos a ver. O primeiro que facía era me preguntaba se fixeran xestións polo tema de Santana, das curvas de Santana. Pois mire, sí, se fixeron xestións xa desde fai un par de meses que isto empezou a normalidade, entre comillas, se fixeron varias xestións. Se falou xa en un par de ocasións coa subdelegación do Goberno, que foran os que intermediaria a subdelegada que estuvera hasta ese momento, intermediando en este tema con Fomento, e de feito estes días, o día pa semana que ven, se non lembro mal xa, teño día, hai unha reunión na subdelegación do Goberno con Fomento e a subdelegada do Goberno para ver de darlle unha solución. O problema, xa lles explicaremos despois, a ver como hai. O que queremos é, mentras que non o amañen, a ver se conseguimos que fagan unha intervención que solucione, polo menos temporalmente, o problema que hai. En tanto, pois non hai orzamentos e se pode amañar. Pero, lles comentaremos unha vez que vayamos á reunión, pero, xa se fixeron xestiones, se falou en repetidas ocasións, se fixo máis que en 2 anos anteriores, lle digo a verdade. Que lle parece? Que lles parece? Pois sí, xa hai máis avanzado, probablemente hai máis avanzado que se avanzou en 2 anos, vale? En breve lle comunicaremos cal é a resolución. E despois, directamente, da alcalde, me preguntaban tamén o tema de Viacua, da sentencia de Viacua. Mire, eu lle vou dicir unha cousa porque estou canso de escoitar todas as mentiras que teño que escoitar por parte do Partido Popular con respecto de Viacua. E señor Gumersindo, en este caso, sabe unha e 1000 veces que as veces que nos reunimos co tema de Viacua sempre dixen o mismo. Debemos negociar con Viacua a sentencia firme. Hai unha sentencia firme que nos pide 400.000 euros e sempre foi o que se lle dixo que hai que negociar eso con Viacua. Yo dixen unha e 1000 veces. E vostede, pois sigue, sí. Hai testigos. Mire, lle digo que sempre lle dixen o mismo. E lle vou explicar unha cousa, porque a veces hai que estar un pouquiño máis calados. Eu creo que, mire, o problema con Viacua non estaba eu nin en este Concello. Deixaron de pagar alá polo ano 2010. Cando Viacua reclamou ao Concello, sendo vostede alcalde, sí, o Concello lle dixo a Viacua que non tiña razón, que non lle admitían a reclamación que facía. E en base a esa contestación, Viacua se foi ao xulgado. En base... E isto, se me deixa falar, eu creo que non... Se me deixa falar, lle digo que Viacua, desde este Concello, se lle contestou a Viacua, e o que se fixo foi que Viacua, en base a eso, se foi ao xulgado. E Viacua, sobre esa reclamación, ganou
ganou, a sentencia foi favorable a Viacua en esa reclamación, que penso que é 2011, non teño ningún documento, pero creo que era eso, o que saiu. Era vostede alcalde, se lle contestou, e perdimos, e o Concello de Fene perdeu no xulgado. Mire, cando eu fui alcalde tampouco pagamos a Viacua, porque non estábamos de acordo, lóxicamente, coas reclamacións que Viacua facía. Non se pagou. E Viacua tamén recurriu, se fixo a reclamación no Concello, e a diferencia do que se fixo en este Concello cando estaba vostede, que foi contestarlle, o Concello, silencio administrativo. Non lle contestamos nada. Sabe vostede perfectamente do que lle estou dicindo. Esas reclamacións non as contestamos. Viacua, lóxicamente, se foi igual ao xulgado, pero non tiña ningún documento do Concello en donde basarse para a súa reclamación. Por eso, e en base a eso precisamente, as sentencias que saíron despois desa reclamación, non lle dan a razón a Viacua. Non lle dan a razón a Viacua. Nós nunca lle pagamos. Entón, pense unha cousa, cando estuvo vostede alcalde aquí, e cando vostede lle contestou a Viacua, ou cando, bueno, non vostede, cando o Concello contestou a Viacua, Viacua, basándose en eso, o que fixo foi fastidiarnos no xulgado. E ganou ese xuicio. Sí, señor, non me diga que non, que temos unha sentencia firme con 400.000 euros. Mire, mire, perdone, a mí me preguntan, eu lle deixo, se mo quero explicar, despois do pleno me explica o que queira. Pero creo que ahora non me vou a poñer a discutir con vostede. Me está unha e mil veces. Pois non, mire, estou falando eu. Me parece moi ben, pero pido a palabra, porque nos insultou. Estou falando eu, entende? Estou dicindolle que están mentindo, vale? Usted interprete como queira, vale? De acordo? Entón, ese é o detalle, e esa é a realidade do que pasa con Viacua. Vale, pois eso é mentira, perfecto. Para que este grabado, é mentira. Siga usted dando este espectáculo, que é o que lle gusta, facer un espectáculo, vale? Entón, iso é o que ocorre e o que ocorriu con Viacua desde hai tempo. E volvemos ás mismas. E lle vou dicir unha cousa, parece mentira que sendo alcalde non teña vostede interés en solucionar este asunto polo ben dos veciños de Fene. Non sei que inquina ten vostede, pero isto hai que solucionalo de unha vez. E entre as cousas que temos pendentes está precisamente que se vai a facer con este contrato de auga. Entre esas cousas que a súa voceira hoxe tiñamos pensado falar dunha serie de asuntos, entre eles estaban estes tamén, pero xa non vou a... despois, efectivamente. Vale. Entón, isto é o que temos con respecto a Viacua, e volvemos a insistir no mismo, e aquí este goberno que quere solucionar de unha vez por todas, que non ter que estar todos os días discutindo no xulgado, nin con Viacua, nin con outras empresas. Parece que hai alguén que ten máis interés estar nos xulgados que ter os asuntos resoltos. E sempre a favor do Concello de Fene. Pero despois, creo que tiñamos por aquí... Colexio de Cinteira... Sí, por eso. Pero estou para contestar as miñas. Despois contestarán os concelleiros tamén. Se non lles importa. Se queren contestar, porque vendo todo isto, e o pouco concretas que son algunhas delas, pois tamén poderíamos... Vostede pregúnteme que eu lle concreto. Non se preocupe. Me falaba de algo, de unha reclamación que se fixo, de unha denuncia que se fixo por unha pechadura nun local en concreto. Eso yo contestaremos fora do pleno, porque, como comprenderá, pois as actuacións que se fagan respecto a eso non van a trascender públicamente. Lle parece? Sí, claro, non é razonable. Non é razonable, non ven a conto. Non creo que corresponda falar iso en un pleno. Pero Simplemente existe expediente aberto. Non se falará... Yo comentaremos cando este o expediente feito e preparado. Vale. Vale. Vamos a explicar a ustedes. Pasamos ao resto das preguntas. Pois casi empezamos por obras, porque hai,
de obras de inversión en escolas, Agader, bueno, todas estas, si tomaron nota, vale. Parte de todas estas preguntas tramitáronse nas comisións. Si é certo que non lle dimos copia do tema dos baches de Vilar de Colo, pero que non se preocupe, porque todas as preguntas que leva feito a señora Bertoa, pois nada, como non se poden contestar ninguna, porque o que está pedindo o expediente, fotocopiaremos os todos e daremos para que la poda analizar o expediente administrativo. Co cual, como de cada un deles está pedindo administrativo, está pedindo documentación que eu aquí non teño, non lle pode facilitar inteira, pois se ya daremos aí na seguinte comisión. Relativo, bueno, son contratos casi todo, prevención, recomendación. Augas de Galicia, falábamos de limpeza do río. Respecto á limpeza dos ríos, contestareille todo na comisión. A limpeza da praia, que me preguntou na comisión, tivo un coste total de 10.571,74 euros. E o resto xa yo facilito na comisión. Eu creo que, señor alcalde, se non me equivoco, lle podo facer unha pregunta técnica da Administración Xeral. Eu creo que as preguntas ou se contestan por escrito ou nos queremos unha inmediatez respecto a isto. A documentación a queremos en 5 días e respecto das troitas, pois a queremos xa. Correcto. Tamén solicitar a Concelleira de Obras que hai moitas preguntas que non levan aparexada ningún tipo de documentación, se nos pode contestar e que xa son numerosos plenos. Mire, vamos a ver, pasalle a palabra, perdón, había unha pregunta que falaban tamén de unha reclamación de débedas de morosos, tal, parece ser que é un erro, que veu por error ao Concello. Concelleira de Persoal, Seguridade. Bueno, boa tarde. En referente, bueno, o escrito da Xunta Personal lle pasarei unha copia, non serei eu quen xudgue nin o que teñen uns nin o que teñen que decir outros. Lle pasarei o escrito, vostedes sacar as súas propias conclusións. Sobre o conserxe, era no Cole de Ceintieira, si é certo, claro, pero que tuvemos un verán diferente. Entón, hubo que ter para ese tema, se contratou... Claro, non foi o xullo. Pero, perdón, foi para a actividade, pero dentro da actividade non estaba a conserxería, como sempre. Claro, e vai dentro da actividade. Pero que a factura pon conserxería única e exclusivamente, o mellor é un erro. Bueno, pois miraremos, pero... Vale. No, pero era dentro da actividade... E me extraña porque esta empresa constame que factura extremadamente ben, non houve ningún conserxio nos coles e era solamente eso polo tema dun verán diferente. Vale. Despois... bueno, esa xa non a digo nada. E o do pasa a segunda actividade non entendo, é que non entendín ben, a verdade. Pois por rexistro de saída se remitía a solicitude dun axente que pasaba a segunda actividade por pérdidas psicofísicas. Nos queríamos que nos preguntara tal, non queremos que nos lo explique aquí, se fai o favor a través dun correo electrónico ou nos pega un toque vía telefónicamente como na Comisión de Personal. Iso era a excepción de uniforme para o policía que temos agora que está en segunda actividade, facendo labores de urbanismo e medio ambiente. A excepción de uniforme. Nos pode decir en que consiste eso? Pois que solicitamos que non teña uniforme de policía e non lo concederon. Por 2 veces xa. Cada certo tempo hai que facer a solicitude, se solicita que este exento de poñer o uniforme e foi eso. Concelleiro de Urbanismo. En relación á pregunta do orzamento, non dixen en ningún momento, dixo vostede, que non quería enterarse despois das asociacións que era un costume que tiñamos. Foron conclusións todas que sacou vostede. Eu, cando falei no pleno anterior de que estábamos traballando na elaboración do orzamento e que seguimos. Entón, hai unha concelleira e unha concellería de participación veciñal
que fará o que teña que facer nas condicións de seguridade que marca esta situación de epidemia. Lóxicamente, nós sempre contrastamos no goberno, na oposición, as accións institucionais e neste momento teremos que facelo como poidamos, dentro das restriccións que hai. Entón, sí, temos previsto que exista polo menos esa participación veciñal. En canto ás cuestións que preguntaban de urbanismo e de unha corta de madeira, lles contestarei na comisión coa documentación por escrito, e en relación ás terrazas doullo. E tamén o tema do polígono, o tema do... Como eso nos gustaría decidir, porque tanto vostede como a súa compañía concelleira de Medio Ambiente sí que contestaron algunha cousa, co tema do vertido, se existe un vertido ilegal, se ahora xa... Non un debate, digo se nos vai a contestar respecto, se este expediente non existe ou se se va a facer alguna actuación. Llevou contestar na comisión, como lles di... Sí, a cuestión da corta de madeira e a cuestión do expediente de presunta infracción urbanística ou de infracción urbanística, que non sei en que punto está, porque estaban facendo o traballo, na próxima comisión xa teremos toda a información. Home, nos a corta de madeira non é por organizalos, pero entendemos que máis ben un tema de Comisión de Facenda, que neste caso vostedes engloba, non? En todo caso, os informarei eu. Concelleira de Promoción Económica e Turismo. Non preguntamos nada, simplemente solicitamos. Se quere vostede, digamos, neste pleno non. Foron en todos, pero me alegra que me recuerde esa pregunta. Sí, dele. Bueno, pois a mí tamén me alegra contestar xa. Vamos a ver. Bueno, antes de nada, disculpa, pensei que me plantexases, pero bueno, perdón. Eu preguntei, me dixo que non as iba a facer noutros plenos. O que trouxemos foron rogos. Llevamos solicitando desde o mes de maio, creo. Vostede xa nos explicou por activa por pasiva, nas comisións e no pleno, que non iban a crear unha axuda para os autónomos. E pois o cambiamos por un rogo. Vostede se nos quere dar conta ahora de que vai a crear unhas axudas, pois igual que vostedes llevamos a decir, denos conta deles na comisión. Se non lle importa, na comisión nos dá conta delas, vale? Sí, correcto, pero bueno, hasta, non sei se recordas que na última comisión que tivemos, si dixe que habíamos solicitado unhas axudas para os autónomos. Son da Diputación, non son do Concello. Estaba falando da axuda de Diputación, pero, bueno, a darei na comisión como vostede me está pedindo. Se quedaba algunha cousa máis de... Colas e tamén preguntamos o das subvencións de concurrencia competitiva, que entendemos que non se nos vai a contestar aquí, non? Non. Peque, por favor, concelleira. Bueno, no que respecta ao mantemento da empresa, as mantemento das instalacións, foi un erro porque non se trataba dun novo contrato, sino que o mantemento iba a ser correctivo. O iba a contestar na comisión, pero como non estivo presente, pois dixo, bueno, pois na seguinte... Bueno, tampouco me preguntaron nada, entón pasouseme. No que respecta as... Sí. No que respecta ás axudas nos centros, dende o primeiro día do confinamento, tanto a Concellería de Ensino como a de Servicios Sociais estivemos a disposición do equipo directivo e das AMPAs, tomando as medidas que necesitaban e seguimos nesa línea. Calquera outra cousa, na comisión lle contestaremos tranquilamente. Concelleiro de Cultura das subvencións. Bueno, boa tarde a todos e todos. Como comentei, en comisión estaban en tramitación as bases de concurrencia e agora pois creo que xa están en intervención, vamos, está no
no procedimento habitual. Penso que os que non serán en comisión se contestarán en comisión ou por escrito. Creo que entón, se non hai outra pregunta, sí, Antón Noceda, preguntas? Para a Consellería de Persoal, se é posible que me conteste no pleno, só dúas cuestións. Nas últimas semanas nos dimos conta que hai personal do Concello, a maior parte del, que está traballando tanto laborais como funcionarios a 35 horas. Sin embargo, hai algún personal tamén laboral funcionarios en algún servicio, como é o do lixo, que siguen traballando con xornada 37 e media. Nos gustaría saber por que se produce este feito, e por que nunha mesma administración personal laboral e funcionario teñen unha duración de xornada semanal e outros outra. A segunda cuestión é respecto ao encargado que estuvo exercendo últimamente. Nos enteramos de que era unha persoa que ocupaba unha praza de peón e tamén temos constancia de que había oficiales de servicio os que nin tan siquiera se falou con eles para encargarlos. Nos gustaría saber por que non se lle dá opción aos oficiales de cubrir esa vacante temporal de encargado e se dirixen directamente aos peóns. Logo, para a Consellería de Servicios, unha pregunta que nos gustaría que se contestara por escrito, que é respecto ao tratamento que se está dando aos bancos do Paseo Marítimo. Volvemos a reiterar o mismo rogo dos dous últimos plenos. No Paseo de Madeira sigue habendo unha parte notablemente defectuosa, concretamente a baixada que ven desde o principio do Regueiro, nunha zona ademais onde é perigosa, porque é a zona con máis pendente do Paseo de Madeira e onde sigue faltando a barandilla, a pesar da contestación que se nos deu no anterior pleno. Para a Consellería de Servicios e a Consellería de Medio Ambiente, queríamos que se nos contestara no pleno sobre a incidencia coa limpeza e vaciado do estanque do río Cádavo, que volveu a provocar este ano que numerosas troitas, neste caso, faleceran polo inadecuado plantexamento da limpeza do estanque. Queríamos tamén que para a Consellería de Obras que se nos resposte por escrito se hai xa previsión de cando se pode abordar a reposición do firme da Avenida de Cooperación e tamén por escrito saber se a parte, e en este caso para a área de promoción económica, se a parte das axudas que ten convocadas a Diputación Provincial da Coruña, se o Concello ten previsto algún tipo de axudas para os autónomos e as pequenas empresas nesta situación especial que estamos vivindo. Grazas. Sí. Non sei se lle contestará. Perdón? De que se me quedaba para a Consellería de Cultura, en todo caso, darlle os parabéns por as últimas programacións que está facendo. Non sei se, como son peticións por escrito, contestarán os concelleiros por escrito, entón. Vale, pois damos rematado o pleno. Hai unha palabra pedida. Entón, cando queiras.